A Rede Municipal de Estradas e Pistas de Taboada será obxecto antes de final de ano doutro lavado de cara que comezou a través de diversos plans financiados coa colaboración de varias administracións. Este ano timos varios planes a través da Diputación e da Xunta de Galicia. Na Diputación, co Plan Único, nos metemos unha partida importante no que nos correspondía do Plan Único a infraestructuras en pistas no rural, que son aproximadamente 194.000 euros, nos cales unha parte dese dinheiro tamén o ten que aportar o Concello, non? Pero, bueno, era unha inversión que é necesaria e non con todo isto non cubrimos todas as necesidades aún, pero, bueno, entre estas e algunhas, como dicía, nun plan que nos deu tamén a Xunta de Galicia, e ao mesmo tempo en algunhas que podemos facer desde a Brigada de Obras ou subsanalas, pois, bueno, vamos a darlle un golpe importante as pistas do Concello, non? Estes días empezaron pola parte de arriba, no límite con Portomarín, empezamos en Monterroso, fixeron os accesos que van desde as Neves hasta o límite co Concello de Monterroso, que é 1,5 km que nos corresponde, que é do Concello de Taboada, foi a que fixeron tamén outra na Sabugueira, os accesos a Sabugueira, en Meixonfrío, fixeron en Xián os accesos a Vilariño de Arriba e a Vilariño de Baixo, e o enlace que vai ca carretera da Diputación que va de Taboada a Portomarín. Os accesos ao Curro e certas melloras na vila foron os últimos traballos nestes días secos, así como unha serie de arranxos na parroquia de Xián. E despois seguiremos facendo o resto. En principio, despois vanse a trasladar a zona de Samamede da Torre, aí aquí a Fiunte. En Taboada dos Freires hai 2 lugares, hai a Casa do Peto, hai no Toldao, despois en Piñeira hai a Aldea, a Quintá, no lugar mismo de Piñeira tamén un tramo ali que está polo medio das casas que está con bastantes deficiencias, en Esperante hai 2 lugares, en Montecelos e outro máis, despois hai en Cerdeda, en Maxal, tamén hai outros 2 lugares. Tamén en Sonán, en outros lugares que presentan as peores condicións. Por outra banda están as obras do PEIM, financiadas fundamentalmente dende a Xunta. O PEIM, por unha parte, nos temos que pagar o IVA, pois metemos unha pista que se está deteriorando bastante, que ten moito trasego de coches, que é a que vai desde a 540, da Nacional 540, por Ouriz, a Lagoa, bueno, a parroquia de Cicillón, e vai salir a carretera da Xunta que vai desde o Alto do San Roque hacia Moriscaos. É unha extensión bastante grande, pero é unha pista que ten bastante trasego de coches, e que se non botamos mao dela agora, pois, bueno, chegaría un momento que despois sería pero remedio que a enfermedade. Entonces, bueno, esa foi, metémola polo PEN da Xunta de Galicia, e a maiores tamén metemos, pois, a carretera que vai desde Almuiña hacia San Esteban, non? Que tamén está nun estado bastante deteriorado e ten bastante uso tamén esa pista. Por outra parte, a propia administración local acomete directamente outras tarefas de menor envergadura, por exemplo, as que se atopan nas ribeiras. A nosa intención era velo feito antes das vendimias, pois é arreglar varias pistas que temos por aí nas ribeiras, que están en un estado bastante lamentable, e esperamos que agora, despois podamos empezar a facelas, arreglar varios tramos pequenos, sobre todo que hai uns tramos que necesitan hormigón e todo eso en accesos a varias bodegas que timos xa comprometidos para facer. O que pasa que, bueno, non o fixemos antes por eso, por disponibilidade, non por disponibilidade económica, sino porque son obras que vamos facer ca Brigada do Concello e non tiñamos disponibilidade de obreros suficientes para poder acometer. En total, o rexedor popular calcula que se investirán uns 350.000 euros na posta a punto de boa parte da rede viaria, tendo en conta nesta cifra as achegas do propio Concello. Arredor de 195.000 euros proceden do Plan Único do organismo provincial e preto de 100.000 corresponden ao PEIM.